Hoxe, día 11 de febreiro, celebramos o Día Internacional das Mulleres e das Nenas na Ciencia co obxectivo de promover o seu acceso laboral e a plena participación en todos os campos científicos. Nesa dirección traballan na tecnolóxica galega Aimen, unha empresa do Porriño onde as mulleres representan máis do 30% do cadro de persoal. En Aimen somos unha empresa na que a equidade está bastante alcanzada. Sigue habendo algunhas disciplinas que todavía son moi masculinas, pero sí que hoxe en día temos mulleres que traballan en robótica, en mecatrónica, electrónica, disciplinas que tradicionalmente pertencían ao sector máis masculino. Malia que non existen roles de xénero predeterminados nos traballos científicos, a realidade é ben distinta. As mulleres tiveron que tombar barreiras que limitan o seu acceso á educación e ao emprego. A miña época, a verdade é que non nos axudaban ou non nos fomentaban de alguna maneira ese tipo de saída laboral. Máis doado tivo Marta, unha das últimas incorporacións na empresa. Ela tiña xa máis referentes. Pensei no positivo, en que podo conseguilo, en que hai moitas mulleres que o conseguiron, entón eu quería tirar. O meu irmán tamén foi por ciencias, eu dixen, se ele é capaz, eu máis. Malia o camiño percorrido grazas a mulleres como a elas, aínda quedan inercias sociais que custa moito cambiar. Teóricamente non hai ningunha traba, pero na práctica é verdade que, sigue habendo xente que non considera capaz a muller para determinadas categorías ou postos ou niveis de responsabilidade. Elas consideranse unhas afortunadas por poder traballar do seu sentíndose valoradas. Sí, exacto, esa é a miña sorte. A mí o que máis me gusta é ver que fago algo e que ten unha aplicación directa que podo ver no momento e que veo que é útil para a sociedade para avanzar todos xuntos.